Si agardamos que os de infantil tamén veñan, que acolleron con entusiasmo, que pasa que é unha semana un pouco complicada, porque é, digamos, fin de curso, sin ser fin de curso, porque ven despois de vacacións de Semana Santa. Pero vale a pena, insisto, para que tamén se existe. E por último, recuperar tamén a memoria o pouco galego, pero tamén da nosa parroquia, porque como decía, na siguiente. Bueno, esta é unha fotografía moi curiosa. Esta é dun periódico de la Crónica Galego-Asturiana, en donde se ve, titúlase, son traballos feitos por un pintor, pero neste caso feito, non sei por que ten exactamente, chama de Tempo de Descanso. Mirad o tempo de descanso que tiñan as mulleres. Seguir traballando.